democrática de calidade eh, nos momentos en que se está a ver profundamente amenazada eh, pois, eh, por parte das políticas que está a levar a cabo o Partido Popular o Grupo Parlamentar da Alternativa Galega ven de presentar dúas proposicións non de lei eh, unha concretamente para a progresiva supresión das subvencións aos centros privados a través dos que se chaman concertos educativos e outra para a supresión do ensino da religión nas escolas públicas de, de Galicia dende a Alternativa Galega de Esquerdas, consideramos necesario e imprescindible revertir as prioridades e realizar cambios profundos e estructurais nun momento en que continuar poñendo parches e recortes o que está conseguindo é levar a unha situación de auténtica emerxencia educativa o ensino público. Con respecto á primeira das cuestións, temos que decir que a Consellería de Educación vende presentar no seu proxecto de orzamentos para 2013 unha salvase reducción, como xa se dixo, de 149 millóns de euros. Unha auténtica asfixia e colapso do sistema educativo público que se produce, ademais, con sucesivos recortes cada ano. Facendo un brutal recorte eh, nos recursos de educación pública, se consigna unha partida de 237 millóns de euros para o ensino privado e concertado, máis de mil millóns nestes 4 anos. Mesmo se chegan a aumentar este ano en 680.000 euros, asignación a concertos educativos a centros de formación profesional, cando o espírito da normativa de concertos eh, se reserva fundamentalmente para as etapas obligatorias e non posobligatorias. Son estes unhos orzamentos que precarizan, por lo tanto, a to insoportable o sistema educativo público, potenciando por conseguinte o ensino privado. O modelo educativo que sustenta este goberno se caracteriza precisamente pola hexemonía dos centros privados concertados que ocupan as zonas máis céntricas das cidades, mentras que se lle pon cada día máis atrancos á escola do rural de toda Galicia. O sistema de concertos atopase neste momento completamente desvirtuado e non cumple ningún, ningún dos fins para os que en principio se decía estar concebida. En Galicia existen 241 centros de ensino privados concertados, O 64% destes centros atopanse só en 7 dos 367 concellos de Galicia, concretamente os que se corresponden coas principais cidades de Galicia. O 76% dos centros privados están en vilas ou cidades de máis de 20.000 habitantes. Non hai ningún centro privado e concertado en vilas de menos de 4.000 habitantes. Para máis abondamento, os datos do Ministerio de Educación poñen de manifesto que os centros públicos atenden o 78% do alumnado con necesidades educativas especiais, unha cifra que aumenta se falamos do alumnado inmigrante. En definitiva, asistimos a unha nefasta organización do sistema educativo coa que se reservan recursos e privilexios para os centros privados e precariedade e marxinación para a educación pública. Na práctica, o que se está facendo é condenar a escola pública a un perverso círculo vicioso, mediante que se agrupa o alumnado, se pechan unidades, cando descende a matrícula, mas non se crean novas prazas cando a demanda é superior á oferta existente. E isto sucede cada ano, o poden comprobar miles de familias galegas, cando non atopan plaza no centro educativo público que lles corresponde en función da súa zona de residencia e así se constata nas comisións de escolarizacións municipais. Dende que o Partido Popular goberna en Galicia e de acordo coas ordes de catálogos publicadas no DOGA, pecharon 322 aulas en escolas públicas de toda Galicia e 46 centros de ensino público, arrasando co sistema educativo do rural fundamentalmente, mentes que realizaron 27 novos concertos educativos con centros privados. A isto temos que engadir A política de agrupamento de alumnado aplicada pola Consellería de Educación, que está obrigando a misturar alumnos de diferente idade en cada máis en cada vez máis centros de toda Galicia. No caso das provincias de Lugo e Ourense, preto dos 50% dos centros da provincia teñen xa alumnos misturados de diferente dado idade. Pero é máis, segundo os datos da propia Consellería de Educación, nos últimos 4 anos foron suprimidos 1125 docentes na escola pública un auténtico ere de extinción na escola pública, que ve permanentemente recortados os seus recursos, tanto humanos como materiais. O modelo educativo que defende o goberno do Partido Popular é un modelo no que o ensino público ocupa cada vez un papel máis subsidiario e residual, cun marcado carácter rural e periférico nas urbes. Un modelo educativo no que vai o pretexto da chamada liberdade de elección de centro para as familias, o que se pretende é que saia gratis, ou xa saia gratis o colexio privado, a unha minoría mentres que para os outros queda unha escola deficitaria, masificada ou despoboada, segundo o caso, pero sempre sen recursos e deteriorada. Preguntámonos, como a sempre, que liberdade de elección de centro ten unha familia, por exemplo, da Fonsagrada ou de Vilariño de Conso, ou calquera outra da maioría, da inmensa maioría dos Concellos de Galicia. Dende a alternativa galega de esquerdas non discutimos a liberdade de elección de centros de ninguén, pero entendemos que aqueles que non desexen empregar unha escola pública, laica e gratuita, poden facelo sin dúbida, pero cos seus cartos. O Estado debe garantir unha escola pública e de calidade para toda a ciudadanía, satisfacendo o dereito de educación de todas as persoas sen distincións, polo que todos os recursos posibles deben ir dirigidos ao financiamento dos centros públicos, moito máis nun momento de crise como o actual tendo en contestes estes feitos, e polo tanto, o Grupo Parlamentar de Alternativa Galega de Escarda ven de presentar unha proposición non de lei para o seu debate en pleno na que se insta o Goberno a suspender progresivamente os concertos educativos cos centros privados de ensino, reservando recursos detraídos para o mantenimento da rede pública de centros, preservando e mellorando a calidade do sistema educativo público galego como é a súa obriga. Es comenzar, polo tanto, pola reducción dun 50% dos conceptos educativos establecidos, mantendo nesta primeira fase os estrictamente necesarios, mentre se realiza a dotación de novos centros de sino e personal para o seu funcionamento. E, finalmente, establecer a previsión de diminución progresiva dos restantes concertos de cara aos vindeiros ejercicios exercicios orzamentarios. En canto a segunda cuestión, a referida ao ensino da religión, dende a Alternativa Galega de Esquerda consideramos que o ensino da religión e as prácticas religiosas deben quedar fora do ensino público nun estado laico e a confesional. Máis se cabe nun goberno que, en aras da austeridade, elimina fondos destinados ao ensino, á sanidade e á cultura, que son, este sí, dereitos básicos da ciudadanía. A Consellería de Educación vende contemplar nos seus orzamentos por ano 2013 máis de 27 millóns de euros para o pago profesorado de religión católica, investindo máis de 150 millóns de euros nestes 4 anos para esta materia. Dende a Alternativa Galega de Esquerda consideramos que non se lle deben poñer trabas a ningunha confesión religiosa e respetamos as creencias propias de cada quen no seu ámbito privado e particular. Mesmo pensamos que se poden ceder espacios dos centros educativos a calquera organización religiosa como a calquera colectivo ou asociación, pero sempre fora do horario escolar. O trato privilexiado e preferencial que recibe a religión católica e o seu tratamento no ensino público constituen unha desviación do marco constitucional e estatutario polo que debe ser abordado de xeito urxente polos responsables do goberno de Galicia. Os recursos que se detraen con respecto a cancelación dos concertos e a eliminación eh, da impartición da asignatura de religión ambos conceptos deben dirixirse por completo ao ensino público. En total, eh, de acordo coas enmendas parciais que vamos a presentar precisamente esta tarde e eh, vamos a defender na Comisión de Educación, 146 millóns de euros nesta primeira fase se adicarían tal e como fixemos contar nestas enmendas. Fundamentalmente, a construcción de centros de ensino, o que se adicarían 60 millóns de euros, Aplicación, repara ampliación, reparación e melloras de centros de ensino, 6 millóns e medio. Gastos de mantenimento, 2 millóns e medio. Contratación de profesorado a través da oferta pública de emprego, 15 millóns. Os comedores e transporte escolar, 5 millóns. Programas de prevención de abandono escolar, 2 millóns. Formación de profesorado, 2 millóns de euros. Programa de gratuidade dos libros de texto, 5 millóns de euros. Programas de atención á diversidade, 3 millóns de euros. E programa de apoio ao ensino rural, con 5 millóns. Trátase, en definitiva, de revertir as prioridades e realizar cambios profundos estructurais nun momento en que continuar poñendo parches e recortes o que finalmente están conseguindo é a situar a Galicia nunha situación de emerxencia educativa no ámbito do ensino público. No hay, no, se, teñen sí, se hai alguna pregunta que queredes facer... es preguntar e aquí aquí nestas roldas de prensa son abertas. <laughs> non teñen turno pechado. Pois imos ver, nós xa levamos eh xa comunicamos desde hai tempo, desde que comezou Creo que se está manifestando con todo isto é que o sistema está podre. Eh